Tiña, como se adoita dicir, unha mala saúde de ferro. O Papa Francisco arrastraba un longo historial médico e varias entradas e saídas do hospital durante os últimos anos. Consciente da súa debilidade, falaba abertamente das súas doenzas e incluso da posibilidade de renunciar ao cargo, como fixo o seu predecesor, se era necesario. Arrivato il momento, quando io verrò che non ce la faccio, lo farò. Il grande esempio del Papa Benedetto è stata una cosa tanto buona per la Chiesa, perché ha detto ai papi fermatevi a tempo, no? Pero Francisco sempre saía airoso e infatigable dos contratempos. Nos últimos meses a situación agravouse. Acabados de cumprir os 88 anos, o 14 de febreiro ingresou no Hospital Gemelli de Roma cunha neumonía bilateral que se complicou. Saíu 38 días despois, moi debilitado, con evidentes dificultades para falar, para respirar e para moverse, pero co seu sentido do humor, que demostrou ao agradecelo agarimo que lle chegaba. Grazie a tutti e vedo questa signora con i fiori gialli, è brava. Os médicos recomendaronlle ao pontífice repouso absoluto durante 2 meses, que Francisco foi rompendo aos poucos. Con toda a axenda cancelada, o Papa participou no xubileo dos enfermos na Praza de San Pedro e tamén apareceu en público o Domingo de Ramos. Buona domenica a tutti, grazie tante. Grazas a imaxes gravadas por persoas anónimas, vímolo varias veces rezando na Basílica de San Pedro, nunha ocasión incluso sen as vestiduras papais. O Xoves Santo o Papa acudiu, como fixo desde que chegou a Roma, a unha prisión da cidade para rezar cos presos, pero xa non puido facer o rito do lavatorio de pés. Ali falou tamén por última vez cos xornalistas. Cando lle preguntaron como estaba vivindo a Semana Santa, respondeu: Come posso? E la vivo come posso. Como podo, vou na levando como podo. Grazie. A súa última aparición foi o Domingo de Resurrección. Cun fío de voz, Francisco dirixiuse aos fieis desde o balcón da Basílica de San Pedro. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. E ofreceu a tradicional bendición Urbi et Orbi. Santi. Despois deu un último paseo pola praza ateigada de xente no Papa móvil. Din que se sentía algo peor que os outros días e pediulle opinión ao seu médico. Despois agradeceullo. Grazas por traerme de volta á praza, din que lle dixo. Foi sen sabelo a súa última aparición pública no medio da xente como viviu o seu pontificado. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. O Papa Francisco faleceu o luns de Pascua ás 7:35 da mañá. Deulle un ictus que lle provocou un coma irreversible e unha morte rápida. O 21 de abril de 2025. Entre 15 e 20 días como máximo desde a morte